maior parte dos galegos dicimos "non te vin na festa" e daquela usamos "te". Pero dicimos tamén "non che vin o coche novo" e daquela usamos "che". Os pronomes "te" e "che" refírense a ti, pero usámolos de forma diferente. En "non te vin na festa", o visto ou non visto fuches ti, e dicimos que o pronome funciona como o complemento directo. En cambio, en "non che vin o coche novo", o visto ou non visto foi o coche, e aquí o pronome funciona como complemento indirecto. A norma prescribe o que fan a maior parte dos galegos e así debemos dicir "lévote no meu coche", pero "lévoche eu o paquete" ou "lévocho". Os falantes do occidente da Coruña, dende Rianxo a Muxía e polo interior case ata Santiago, non fan esta diferenza. E tanto din "non che vin o coche novo" coma "non che vin na festa". Dise deles que son cheístas, por usaren "che" nunha construción na que todos os demais galegos din "te". Eles só usan o pronome "te" cando é reflexivo. Por exemplo, para dicir "non te queixes", "non te enfades" ou "érguete". Algúns dos nosos mellores escritores, como Castelao, Dieste, Manuel Antonio e incluso Rosalía, eran probablemente cheístas, pero nos seus escritos procuraron adoptar a norma común. O refraneiro é un bo mestre. Así, é doado escoitar que "onde non te chaman, nada che queren" ou "anque non te vexo, moito ben che desexo". Ben falado. De que cor é un tomate? Vermello. Ves como sabes? Gústame moito que vostedes vayan aprendendo a detectar de onde é unha persoa de Galicia só pola maneira que ten de falar o galego. Hoxe, a profesora Rosario Álvarez acábanos de aprender que hai un triángulo que vai de Muxía a preto de Santiago e a Rianxo, no que queda dentro un territorio no que a xente tende a decir sempre "che". Os que están aí ás veces queren aprender a distinguir o "che" do "te". Non ten moita importancia, pero se o queren aprender, o mellor remedio casi sempre é aprender refráns ou cantigas, porque aí sempre está ben a diferencia entre "te" e "che". Ben te vin estar ausente, meu ramiño de azafrán. Ben te vin estar ausente, non che puiden dar a man. Ben te vin, pero non che puiden dar a man. Con cantigas e refráns aprendemos mesmo gramática. Abur.